Vanessa, por que comezaste a publicar contos en galego? Porque había algo que nos faltaba. Levamos máis de 20 anos coidando cada conto, cada imaxe, cada palabra, pero faltábanos o latexar dunha lingua, o galego. O galego? Sí, porque o galego non é só unha lingua, é raíz, é memoria, é música, é a lingua na que che contan historias as avoas, a que cheira a mar e a monte, a que verce a infancia galega con tenrura e dignidade. Pero xa existen contos en galego, non? Sí, é unha ledicia que así sexa, pero sentimos que podíamos achegar algo distinto. Contos nacidos da pausa, do silencio fértil, con ilustracións que cultivan a beleza e palabras que deixan espacio para imaginar, para sentir, para medrar. E por que agora? Porque o Día das Letras Galegas non é unha data calquera, é unha declaración de amor. É un día para dicir, esta lingua está viva, e seguirá viva mentras a falemos, e tamén mentras a narremos. Entón, traducides os vosos contos? Non só iso, recreámolos co mesmo coidado, tecendo cada frase para que respire en galego, para que cada neno e cada nena se recoñezan nas palabras e sintan que ese conto tamén é seu. E como saber que contos tedes? Escribe galego nos comentarios e enviaremosche unha lista completa dos títulos dispoñibles, porque isto non é unha campaña, é un compromiso. Un neno que medra escoitando contos na súa lingua é un neno que sabe quen é. E eso non se esquece nunca.